Ola, que tal? Boas tardes. A alcaldesa da Coruña descarta dimitir polas denuncias de acoso laboral de dúas exconcelleiras. Inés Rei cree que queren vingarse dela por descartalas nas listas electorais. A rexedora pasou de ser unha das voces que pedían contundencia co caso Tomé a verse sinalada ela na canle interna do PSOE como acosadora. A dirección dos socialistas galegos non vai actuar de momento contra ela. Di que non lle constan denuncias internas. Todo aquello que yo denuncio tengo pruebas. Son absolutamente falsas. Non o sabemos. E como non o sabemos, non podemos facer ninguna valoración. Voy a seguir aquí con ilusión, con fuerza y con ganas. José Tomé, sinalado por acoso sexual, segue presidindo en funcións a Deputación de Lugo. Alfonso Rueda urxe o BNG a romper o pacto de goberno cos socialistas nesa institución provincial. Son os que os sosteñen en todas partes. Si tan pouco lles gusta, si tan insoportable creen que se está volvendo a situación, como se está volvendo no Partido Socialista, algo máis que palabras lles daría credibilidade. Pedro Sánchez defende o rescate en pandemia con 53 millóns de euros a Plus Ultra, a aeroliña que a Xustiza investiga por branqueo de capitais. Total pulcritud por parte lógicamente del Gobierno de España en esta cuestión. E presten atención ao momento en que unha onda leva unha turista alemá de 85 anos que morreu onte en Baiona cando facía unha foto na praia. Un veciño que gravaba o temporal dende a casa recolleu o suceso de maneira fortuita. A muller perde o equilibrio e é arrastrada pola corrente. O mar devolveuna minutos despois xa sen vida. A princesa de Asturias xa voa soa. Pilotou por primeira vez o avión de adestramento da Academia Xeral do Aire de San Javier en Murcia. Engalou desde a pista da Academia, sobrevoou o Mediterráneo e tomou terra de volta sen incidencias. É un paso importante na formación que comezou o mes de setembro pasado como alumna de cuarto curso. Comeza a operación saída polas festas do Nadal. A DXT prevé que se produzan preto de 2 millóns de desprazamentos na rede viaria galega. E todo coincidindo cun ano especialmente tráxico nas nosas estradas. Nuns minutos terán todos os detalles. E acabou a trayectoria do Ourense na Copa do Rei, perdeu unha prórroga co Athletic de Bilbao, unha despedida coa cabeza alta e despois dun partido excelente. O Ourense levou ao límite o Athletic, que recorreu os titulares para clasificarse, e todo ante 7.000 espectadores no Couto. E no tempo segue o temporal marítimo, pero pola contra tranquilízase a situación en terra, con moito sol desta hora en amplas zonas de Galicia. Iso sí, preséntase unha tarde fría, xa que baixan as temperaturas. As denuncias de acoso no PSDG están derivando nunha auténtica guerra entre faccións. A alcaldesa da Coruña atribúe as acusacións contra ela por acoso laboral a un axuste de contas e non vai dimitir. O Partido Popular reclama que renuncie algo que desbotan en principio na dirección dos socialistas galegos. Imos con máis detalles deste caso, Mercedes Seixo. Ola, Carlos. Pois sí, hoxe escoitamos aquí na sede do PSDG o voceiro da súa executiva, Julio Torrado. Di que a dirección non ten constancia desas denuncias presentadas contra a alcaldesa da Coruña, Inés Rei, e diferencia este caso do rexedor de Bárbada, Xosé Carlos Valcárcel, que foi denunciado por un presunto caso de acoso laboral. Di que nese caso sí que tiña a dirección constancia dos feitos. A alcaldesa da Coruña, Inés Rei, dixo hoxe que non pensa dimitir e incluso avanzou que lle gustaría presentarse aos comicios de 2027. Cree que este movimento trátase dun axuste de contas e que di ter a conciencia moi tranquila. O PP coruñés pide a súa dimisión inmediata e insta a Xosé Ramón Gómez Besteiro a que use a mesma vara de medir para todos os casos. No se lo van a creer, pero yo llego a trabajar contenta todos los días. Vengo con una sonrisa.
E así pensa seguir. A alcaldesa da Coruña rexeita as denuncias das dúas excompañeiras de goberno contra ela e contra o voceiro municipal José Manuel Laje. Son absolutamente falsas. Inés Rey nega calquera tipo de acoso. Voy a seguir aquí con ilusión, con fuerza y con ganas, trabajando por mi ciudad y, desde luego, dedicándole mi medio minuto a esta gentuza. E aféalles a Esther Fontán e a Eva Martínez que utilizan a canle antiacoso para un axuste de contas. Gente sin escrúpulos que lo único que busca es su propio interés. Tengo conocimiento de que sigue pasando. Es una desgracia. Todo aquello que yo denuncio, tengo pruebas. O PP municipal dalles credibilidade ás denuncias e marcalle o camiño á rexedora. Inés Rey tiene que dimitir hoy mismo, al igual que su cómplice, el señor Lajetuñas. De non facelo exixen a Besteiro que lle aplique a mesma vara de medir que o alcalde de Barbadás. No PSDG ven matices e apelan á prudenza. E non hai constancia de nada sobre o Concello de Coruña, pero non parece que se axuste a eses outros perfiles. Non parece, pero non o sabemos. E como non o sabemos, non podemos facer ninguna valoración. Espero del partido que haya unas medidas al respecto, porque no se puede permitir que haya acoso en nuestra organización. A dirección intentará reconducir a crise nun comité nacional que se prevé tenso. O alcalde de Ares volve botar man das redes sociais para cargar contra Besteiro. Réstalle calquera tipo de credibilidade a ese órgano nunha formación, di, cun poder orgánico máis propio das monarquías absolutas que de partidos democráticos. Pois tamén está moi tensa a situación na Deputación de Lugo. Os afíns a Tomé arroupárono hoxe na Xunta de Goberno Provincial, mentres os críticos afíns a Besteiro exixen que entreguen as actas, porque por agora segue sendo presidente. A tal hora, o BNG mantén o acordo cos socialistas. O PSDG na Deputación de Lugo está dividido. Os afíns a Tomé 3 edís arrouparon hoxe na Xunta de Goberno e os críticos como o alcalde de Castroverde piden a Besteiro contundencia que os obrigue a entregar as actas. A dirección lle traslada a todos os diputados o mesmo que estou facendo eu. Creo que non debemos ser consecuentes co que hai. Este home debe entregar a acta, sigue ejercendo, síguese tomando acordos que non se deben tomar. Os nacionalistas reclaman a Tomé que devolva a acta, pero manteñen o acordo na Deputación e cargan as cintas no PSOE. Seguimos exixindo que entrega a acta porque sería o máis digno e eso, pues, como os decía, é un problema que ten o Partido Socialista e teñen que dar ese debate interno e tratar de facer presión. O Partido Popular pon o foco en Tomé, quere que a Deputación pague a defensa. Hoxe estaba na orde do día este punto, aínda que finalmente retirouse. Ao final parece que os pillaron e retirárono do punto de orde do día, pero a intención era moi clara. A intención era que a Diputación Provincial pagase os gastos de defensa xurídica de José Tomé. José Tomé seguirá como presidente en funcións da Deputación de Lugo ata a celebración do pleno ordinario o próximo 30 de decembro. Alfonso Rueda pídelle ao BNG que pase das palabras aos feitos. Ante a xunta directiva do seu partido, o líder dos populares galegos acusou os nacionalistas de ollar cara a outro lado ante os casos de acoso no PSOE. Non é capaz de facer outra cousa que proclamas, pero nunca decisión, son os que os sosteñen en todas partes. Si tan pouco lles gusta, si tan insoportable creen que se está volvendo a situación, como se está volvendo no Partido Socialista, algo máis que palabras lles daría credibilidade. O BNG intenta que renuncie á súa acta de concelleiro en Moraña Rubén Fernández, acusado de violencia machista. Expulsárono da formación, pero el mantense como edil. Os seus compañeiros no grupo municipal do BNG mostranse sorprendidos ca expulsión. Mónica. Así o BNG suspendeu de militancia Rubén Fernández e reclamalle a devolución da súa acta que polo momento mantén neste concello. Os outros dous compañeiros de partido aquí no consistorio manifestan a súa sorpresa ante os feitos, pero declinaron facer declaracións. Remítense á Dirección Nacional, que en o pasado luns comunicou o edil a suspensión de militancia. A dirección do Bloque Nacionalista Galego manifesta no comunicado feito público este xoves que a decisión é a causa dunha acusación de violencia machista da que tiveron coñecemento a través dunha persoa da contorna da vítima sen recibir denuncia formal.
Extremadura vive as últimas horas de campaña electoral marcada pola polémica sobre o roubo de papeletas. A Garda Civil apunta a que os ladróns buscaban cartos, pero a candidata popular, María Guardiola, insiste en que estamos ante algo inédito. Imos en directo ata a Mérida, ata a capital extremeña. Marcos Sueiro. Que tal, Carlos? A campaña colle intensidade nesta derradeira xornada e todo xira, como dicías agora, en torno a 124 votos roubados dunha oficina de correos. A presidenta e candidata do Partido Popular, María Guardiola, insiste na gravidade que supón que 124 cidadáns non poidan votar e fala de xogo sucio. Xa está interposta, por certo, unha denuncia. Hoxe pechará a campaña a candidata ás 8 da tarde. O candidato socialista, imputado polo caso do irmán de Pedro Sánchez, trata de sortear ataques tamén á esquerda e á dereita. Gallardo tira de argumentario, pero a súa campaña está sendo imposible. A esquerda do PSOE reclama para si un espacio baleiro, di, e Vox trata de condicionar o futuro do goberno tras bloquear os orzamentos desta rexión para o próximo ano. A elección, como ven, deste Parlamento onde estamos é o ensaio xeral dun novo ciclo electoral que se abre en todo o Estado o próximo ano. Guardiola, que pechará a campaña cun acto en Talayuela, insiste en calificar como inédito que desaparezcan votos. Han robado votos en municipios de Extremadura. Yo lo que veo en esta campaña, sobre todo al final de la misma, es mucho nerviosismo, es desde luego pocos valores, poca ética, juego muy sucio. Se non acada a maioría absoluta como avanzan as enquisas, necesitará o apoio de Vox, que pide votar sentido común. Os extremeños. Abascal acudirá ao peche de campaña e tamén Pedro Sánchez estará con Miguel Ángel Gallardo, que ante a posible caída de votos, el PSOE quiere llegar a acuerdos con fuerzas progresistas. En su mano estará, señora de Miguel. Apela a Unidas por Extremadura, que lle cuestiona o seu aforamento tras o caso do irmán de Sánchez. Sinceramente, me pareció bochornoso. Yo creo que el PSOE se merece una reflexión profunda después del 21 de diciembre, señor Gallardo. Unidas por Extremadura pechará a campaña cunha cea en Badaxoz. Precisamente a Extremadura viaxará esta tarde Pedro Sánchez, procedente de Bruxelas, onde defendeu o rescate en Consello de Ministros de Plus Ultra, a aeroliña que a Xustiza investiga por branqueo de capitais. Plus Ultra comezou a operar en 2015 con 4 avións a 4 destinos, entre eles Venezuela. En 2021 o Consello de Ministros aprobou un crédito de 53 millóns de euros para rescatala. Houbo polémica xa desde un primeiro momento, pero o goberno xustificou o rescate polo carácter estratégico da aeroliña. O caso parecía parado ata que hai só uns días a Policía Nacional rexistrou a sede desa compañía e detivo a Julio Martínez, que é fundador e ademais amigo do expresidente Zapatero. O presidente do goberno defende que o rescate se fixo con total pulcritude. Xosé Manuel Ares. Sí, Sánchez asegura que foron préstamos conformes á legislación nacional e, como dicías, falou de pulcritude na tramitación ante a pregunta sobre a implicación nese rescate do expresidente José Luis Rodríguez Zapatero, co que dixo aínda non tivo ocasión de falar. En Bruxelas, Sánchez tamén se referiu á relación con Sumar. Asegurou que xa se reuniu con Yolanda Díaz e sinalou que non considera unha deslealdade as críticas ao goberno que se están a facer dende o espacio Sumar, en concreto sobre a petición de remodelación do Executivo que pediu Yolanda Díaz. O que sí houbo, como pediu Sumar, foi unha reunión esta mañá entre o PSOE e os partidos que integran Sumar, en a que, segundo esta formación, non houbo ningún avance significativo. Acusan os socialistas de inmobilismo e de bunkerizarse na Moncloa. Dende o PSOE aseguran que deben facer fincapé nos asuntos que unen os dous socios e que deben seguir traballando para beneficiar a maioría social do país. Hai unha semana a vicepresidenta exixía cambios no goberno. De maneira radical. Un ultimato sen máis consecuencias polo momento que un encontro entre Yolanda Díaz e o presidente. Ya me he reunido. E outra reunión máis entre cargos dos dous partidos. Sumar descarta saír da coalición, pero quere que o PSOE os tome en serio. La gravedad del momento, ¿no? Es decir, que cero frivolidades. A Pedro Sánchez preguntaronlle que opinaba da estrategia da socia. Si considera que ha sido una deslealtad. No, no lo considero. Nesta mesma conferencia de prensa tamén defendeu o rescate público da aeroliña Plus Ultra. Total pulcritud por parte lógicamente del Gobierno de España en esta cuestión. Un asunto que salpica o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. Os socialistas defenden o seu compañeiro de filas fronte ás críticas do PP. Es una persona no solamente íntegra, es una persona ejemplar.
Zapatero es la reina madre de toda la corrupción. Quienes están denunciando a José Luis Zapatero no le llegan ni a la suela de los zapatos. Que hacía reunido en un monte recóndito, sin cobertura, con un empresario oscuro que 3 días después era detenido por la Guardia Civil por el escándalo de Plus Ultra. Esta será unha das preguntas que o PP lle fará a Zapatero cando compareza na comisión de investigación aberta no Senado. Europa tira de débeda e non de activos rusos conxelados para seguir apoiando a Ucraína. Imos en directo ata Bruxelas. María Calvo, a ver se damos explicado que é iso dos activos rusos conxelados. Imos a intentalo, pois os activos rusos conxelados, para que os entendan os nosos espectadores, son 210.000 millóns de euros de divisas rusas que estaban en bancos e en empresas europeas e que a Unión bloqueou en 2022, cando empezou a invasión de Ucraína. Bélxica foi o país que se opuxo con máis forza a utilizalos contra a propia Rusia por temor a represalias, xa que é o que custodia a maior parte destes fondos. Con esta situación, os 90.000 millóns de euros do préstamo de reparación para apoiar a Ucraína van sair finalmente, como dicías, da emisión de eurobonos, é dicir, de débeda conxunta. Ben, pois sobre eses activos conxelados, Putin reclama de Europa a devolución do que considera roubado e anuncia un recurso xudicial. No seu balance anual ante a prensa, o presidente ruso tamén afirmou que recibiu certos sinais de que Ucraína quere dialogar co Kremlin para poñerlle fin á guerra, pero non para negociar a cuestión territorial. O sector do campo está aliviado co aprazamento a xaneiro do acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Contra ese acordo están Francia e Italia, que exixen protección para os produtos europeos. Aquí en España, agricultores e gandeiros protestaron hoxe ante a sede da Comisión Europea en Madrid. Temen a entrada de importacións insostibles e libres de arancéis. Que vai a permitir que se exixa intervención en caso de que caigan os precios, pero sobre todo que se exixa ao resto de países de Mercosur competir en igualdad de condicións que en Europa. Por lo tanto, vemos con satisfacción un primeiro éxito da movilización de onte, este aplazamento hasta que queden as reglas claras. Pois non hai indicios de que o gromo de peste porcina en Cataluña saíse do laboratorio investigado, é o que di o conselleiro de Agricultura da Generalitat. Segundo a auditoría que teñen aberta, todo se fixo correctamente nese centro de referencia en sanidade animal. A día de hoy hemos conocido que el informe de la Comisión Europea nos dice que no hay ninguna evidencia, no hay indicio que pueda conducir a pensar que el virus haya salido del laboratorio Cresa. Lo que nos dicen es que se tiene que hacer la secuenciación. A Coruña vai contar con 224 vivendas máis de alugueiro social no barrio de Xuxán. A promoción estaba en perigo polas condicións que lles puxo o Instituto de Crédito Oficial, pero o apoio autonómico garante que se levanten os pisos. Mariola Pedreira. Este barrio de Xuxán centraliza boa parte do desenvolvemento urbanístico da Coruña. Aquí hai en construción vivenda libre que chega a alcanzar os 400.000 euros, pero tamén vivenda pública e protexida cun investimento previsto en 2026 por parte da Xunta de Galicia de case 15 millóns de euros. Agora toda esta oferta vaise sumar un novo edificio con 224 vivendas en réxime de cooperativa, tras garantir a Consellería de Vivenda o financiamento necesario para esta obra. O ICO endurecerá as condicións de financiamento, polo que moitos dos cooperativistas se viran obrigados a abandonar o proxecto. Agora ven nesta solución un alivio tras meses de incerteza para unha obra que ten solicitados fondos europeos. A Xunta fai unha garantía de poñer na cima da mesa os 10,7 millóns de euros. Quere dicir que se o ICO non dá ese crédito ou pon algún problema tal, a Xunta estará aí. Ames vai ter 5 novos edificios de vivendas públicas con 140 pisos. Hoxe publicouse o concurso de ideas para que os arquitectos interesados poidan presentar os seus proxectos. Os 3 mellores deseñarán os inmobles. Decidirá un xurado formado pola Xunta, o Concello e o Colexio de Arquitectos, primando criterios como a calidade arquitectónica ou a innovación.
un investimento para estes 140 vivendas de máis de 41 millóns de euros. Un investimento que, por suposto, paga a pena, do que se beneficiarán todos aqueles veciños e traballadores do Concello de Ames. Poder facer este tipo de concursos vai aunar todo e todavía enriquecer máis un esforzo que, sen dúbida, penso que punteiro neste momento a nivel estatal. Unha macrooperación antidrogas rematou fai 2 días con 6 detidos. 5 deles pasaron esta mañá a disposición xudicial aquí, nos xulgados de Cambados, pero a maxistrada decretou a súa posta en liberdade. De seguida, neste telexornal, ampliamos a información. Comerciantes e veciños da zona dos Mallos daqui da cidade da Coruña están cansos. Veñen denunciando unha vaga de roubos nos diferentes establecementos. A último, esta mesma madrugada, onde romperon e entraron nesta óptica. Nos minutos, todos os detalles. A cuarta xornada de folga do sector do transporte de viaxeiros volveu paralizar os autobuses da provincia da Coruña. E todo nun día especialmente complicado para os estudantes que volven á casa polas vacacións de Nadal. Pois levo aquí na estación de Santiago un par de horas, tiña pensado coller o bus das 10 a Vigo, pero topeime que hai folga xeral e nin servicios mínimos, así que nada, creo que vou ter que esperar a ver se poden vir a recoller os meus pais, porque o tren tamén ata as 3 non hai ningún tren, todos completos, así que toca esperar. Esta é a realidade coa que se toparon moitos estudantes esta mañá. Algúns non sabían que hoxe era a cuarta xornada de folga do sector do transporte de pasaxeiros por estrada na provincia da Coruña. Non, eu entreime vindo para aquí. Cheguei aquí e me dixo el, pero se non, nin idea. E me acabo de enterar ahora mismo que non teño bus para volver a Padrón, así que... Así que toca buscar unha solución. Os que madrugaron tiveron tempo para reaccionar e coller un billete de tren. Nada, pedí o billete hai 20 minutos ou así, non tive ningún problema. Tuvimos que coger este tren ahora al salir de clase porque no había otro y además tuvimos que faltar a clase por ello. Na estación de tren hoxe está sendo un día de moito movimento porque ademais de ser venres, os universitarios comenzan as vacacións de Nadal. Mesmo os taxistas están superados de traballo. A tope e máis. Sí, subir. Mentres moitos estudantes están xa de camiño a casa, outros agardan a topar unha solución. No ambiente respírase moita incerteza. Sí, estoy aquí vendo, pero non ten pinta que hoxe poda volver, la verdad. Non se sabe se hoxe vai haber algún, así que a mellor teño que quedar aquí. Pois volveré para a residencia. Nada, esperarei a mañá. Para volver para casa dependo desto do bus. Non me queda outra que estar aquí esperando hasta que veña un e me poida levar para a Negreira. Sen moitos autobuses e con moitas prazas de tren esgotadas, a alternativa é o coche. A uns minutos de que comece a operación saída, imos ver o estado do tráfico en dúas das principais vías que conectan Galicia ca Meseta. Na provincia de Lugo, en Pedrafita, o tráfico é escaso a estas horas, pero irá aumentando ao longo da tarde. E moi semellante é a situación na provincia de Ourense, na Gudiña. Dende hoxe, ata que rematen as festas de Nadal, prevense case 2 millóns de desplazamentos polas estradas galegas. O día xa comezou de maneira accidentada. Unha muller quedou ferida na autoestrada entre Baiona e Vigo. Perdeu o control do coche que conducía e bateu contra a medianeira, despois emborcou. A muller quedou atrapada, así que tiveron que liberala os bombeiros do Porriño e do Val Miñor. Estamos a piques de rematar un ano especialmente tráxico nas estradas galegas cunha cifra de falecidos que é alarmante, Iria. Pois este 2025 está a ser un ano negro nas estradas galegas con 93 vítimas mortais, 6 máis ca no ano anterior e coa provincia de Lugo encabezando os peores datos. O sinistro que máis aumentou foi a saída de vía, que está moi vinculado ao exceso de velocidade. Por iso, unha vez máis, a DXT pide extremar a precaución ao volante, sobre todo a partir de hoxe que comeza a operación saída polo Nadal. Unhas datas nas que aumentan moito os desprazamentos e tamén o consumo de alcohol. 2025 pasará a historia como un ano negro nas estradas do país, cun balance provisional de 93 vítimas mortais. Delas, 21 eran motoristas, 15 peóns e o resto viaxaban en turismos. Una cifra muy superior respecto a estos años atrás en que se venía consolidando una reducción, aunque en los últimos años también se estaba estancando. Y lo que nos llama también la atención es el desfase con la provincia de Lugo, que es la que más ha incidido en este incremento, con 10 fallecidos más que en año anterior.
Canto tipo de sinistro mortal, este ano aumentaron moito as saídas de vía, relacionadas normalmente con velocidades excesivas ou inadecuadas. Si llueve de una manera muy intensa, pues habrá que reducir incluso mucho más de lo que está permitido en la señalización. Y por otro lado, tener en cuenta también que hay que tener el vehículo en condiciones. E outro dato para a reflexión. Dos 46 mortos que viaxaban en coches, 10 non levaban o cinto. Y es un dato que siempre nos sorprende, pero lo vinculamos a consumos de alcohol en los que se relajan mucho de las obligaciones que tiene el conductor. Por iso, Tráfico recorda que a única taxa segura para coller o volante é cero. Un consello especialmente importante en días como o de hoxe, que arranca a operación saída de Nadal, coa previsión de case 2 millóns de desplazamentos na rede viaria galega dende hoxe ata Reis. Quedaron en liberdade os 5 detidos en Galicia na operación antidroga desenvolvida no Salnés. Quedaron en liberdade Andrea Otero, pero con cargos. Sí, efectivamente, como dis, a maxistrada decretou a posta en liberdade destas 5 persoas e o fiscal non pediu prisión provisional para ningún deles, pero todos eles quedan en situación de investigados. Iso sí, 2 deles van ter que comparecer cada 15 e cada 30 días aquí nos xulgados de Cambados por tráfico de drogas e tamén por pertencer a unha organización criminal. O principal dos investigados foi detido en Francia, incautáronselle 22 kilos de heroína e agora están mans das autoridades francesas. Cae unha rede que levaba anos vendendo por España de forma ilícita gases fluorados, uns gases que se usan nos aires acondicionados e nos frigoríficos e dos que está moi controlada a venda porque son moi contaminantes. Quentan o planeta miles de veces máis que o CO2. Nesta operación comisaron máis de 48.000 kilos destes gases en 11 inspeccións en Alacant, Valencia e Madrid. Hai 5 detidos. Nos Estados Unidos atoparon morto o autor do tiroteo da Universidade de Brown que matou 2 estudantes e deixou unha decena de feridos a fin de semana pasada. É un portugués de 48 anos que estudara nesa universidade. Nova York, Argemino Barro. Efectivamente, o sospeitoso achado morto por aparente suicidio nun almacén de New Hampshire chamábase Claudio Manuel Neves Valente. Ademais, a policía pensa que Neves Valente tamén é responsable do asasinato do profesor da Universidade MIT, o tamén portugués Nuno Loureiro. Ambos foran na mesma escola en Lisboa. As autoridades investigan a relación entre ambos e o móvil dos crimes. A administración Trump reaccionou cunha nova restricción migratoria. Suspendeu a lotería da tarxeta Green Card que permitiu ao sospeitoso asentarse en Estados Unidos en 2017. 2 persoas faleceron nas últimas horas en senllos incendios nas súas propias vivendas. Un deles declarouse na cociña dun piso del Hospitalet de Llobregat e morreu un home de 72 anos. Acudiron 7 dotacións de bombeiros e atoparon o home inconsciente dentro do piso. Os sanitarios atendérono a xiña, pero non puideron facer nada por salvarlle a vida. A outra falecida é unha señora de 91 anos de Cuenca. Tamén a atoparon os bombeiros cando entraron na casa. E continúa a vaga de roubos que están sufrindo no barrio dos Mallos, na Coruña. O último positivo foi unha óptica, aínda que puideron pillar o ladrón na Allada. Todo está relacionado con 3 narcopisos na zona. Demetrio Morenza. Sí, hai preocupación e malestar entre os veciños e os comerciantes desta zona dos Mallos por aumento dos roubos nestes últimos tempos. O último esta mesma madrugada contra 1:30 nesta óptica, unha persoa cunha tapa dun desagüe rompía ese escaparate e accedió ao interior agachado para evitar que fora grabado polas cámaras, accedeu á caixa registradora e marchouse cos cartos que había nese momento nesa caixa. E non foi o único suceso que se cometía ao longo de toda esta madrugada aquí na cidade da Coruña, porque un moi parecido tiña lugar no entorno da Praza de Lugo, onde tamén cun obxecto contundente rompía un escaparate dun coñecido establecemento. Como decíamos, preocupación entre os comerciantes que demandan máis presencia policial nesta zona dos Mallos. Pensamos en facer un menú un pouco que libere pois a persona encargada. Temos un peixe, temos un marisco e temos unha carne. O prezo que pode andar entre 12 e 14 euros.
Parece mentira, pero nos comprobamos que é posible ter un menú de luxo, pero baratiño e que non dea moito traballo na cociña. O segredo está en escoller ben os ingredientes e tirar de receitas que podamos facer con certa antelación. Nuns minutos damosllles algunhas ideas para as próximas comidas e ceas de Nadal. Un veciño de Baiona captou o momento en que as ondas arrastraban a turista alemá que faleceu onte na praia da Concheira. Como poden ver nestas imaxes, o mar estaba realmente revolto, a auga sobe rapidamente de nivel e desequilibra a muller de 85 anos. Caelle algo nas rochas e cando se anica para apañalo, chega unha nova onda e a corrente leva a praia adentro. A señora estaba de visita nun cruceiro. E atención, moita precaución se se achegan á costa porque hoxe segue en aviso laranxa. Na zona do Morrazo recupéranse ademais da chuvia intensa das últimas horas. En Cangas anegáronse garaxes baixos e moitas casas e negocios quedaron sen luz. Calla tranco, solucionando os problemas dos veciños. Así pasaron a tarde e noite do xoves os veciños de Cangas. As fortes chuvias provocaron o asologamento de garaxes e negocios, rúas en minutos convertidas en ríos e centos de usuarios de vivendas e negocios sen luz polo alagamento dun transformador. Cada vez iba el agua subiendo y subiendo más, de acera a acera lleno de agua, los coches pasaban y hacían como olas, los vecinos, claro, empezaban a llenársele de agua a los bajos. Tuvimos un medo tremendo porque en 15 minutos desborda, xa estaba todo cuberto de agua. Hai un transformador, entonces inundouse de agua. Saltou a luz, co cual eu cunha tienda informática. Nas últimas horas revisaban os garaxes e limpaban o río que se desbordou por unha fatal combinación, fortes chuvias e maleza acumulada no caudal. É unha calle que é paralela ao río, entonces no momento que ese río desborda, automáticamente pois é a lei da gravedade, que é imposible escapar de aquí. Unhas baldas para, así que ven un pouco de chuva fuerte e tal, xa nos avisan, xa temos medo, xa nos preparamos. Que tienen que tomar medidas, no puede, porque el río se inunde, que acabe el agua por aquí, desbordado. Tendrán que hacer alguna solución. O temporal tamén deixou ferido leve un percebeiro que traballaba na Costa da Vela. Tamén houbo asolagamentos na comarca do Salnés. Algúns dos concellos máis afectados foron O Grove, Cambados e Vilagarcía. Este era o estado das rúas de múltiples núcleos poboazonais da comarca do Salnés durante a xornada de onte. As fortes choivas e refachos de vento sacudiron a zona, deixando numerosos anegamentos e levando por diante valados ou contedores ao seu paso en concellos como Cambados, O Grove ou Vilagarcía. Este último foi un dos máis afectados, pois os servizos de emerxencias tiveron que realizar preto de 20 intervencións ao longo da tarde. A tarde de onte, que foi basicamente cando se centrou a maioría das nosas intervencións, pois se puderon levar a cabo alrededor dunhas 20 saídas aproximadamente. A maioría de intervencións son por anegamentos, por rúas anegadas, algún negocio que se puido ver afectado. As horas cun maior volume de precipitacións, ata 12 litros por metro cadrado, coincidiron coa preamar, provocando inundacións en gran parte do centro da localidade. É o caso, por exemplo, da Rúa do Río, que ao toparse en pendente é propensa aos asolagamentos. Se ben os propietarios dos baixos comerciais da zona están afeitos e contan con medidas para prever a entrada de auga nos seus locais, algúns víronse sorprendidos polo volume de auga. Agua mucha. La calle, ya te digo, cuando vine a abrir aún no eran las 5, estaba totalmente inundada. Había un pequeño paso, la verdad, para entrar y a punto de poner la tranca. As inundacións de maior gravidade en Vilagarcía, que dificultaron o tránsito en múltiples rúas, apenas se prolongaron uns minutos máis tarde das 4, mentres en lugares como Grove persistiron ata pasadas as 5 da tarde. A princesa Leonor segue facendo progresos como piloto na Academia Xeral do Aire de San Javier, en Murcia. E xa podemos vela no seu primeiro voo en solitario. Unha vez completadas as primeiras prácticas co simulador e acompañada do seu instructor, a herdeira da coroa pilotou ela soa o avión de adestramento nun voo sobre o Mediterráneo. A princesa de Asturias incorporouse á Academia en setembro como alumna de cuarto curso e co grao de alférez, despois de pasar pola Academia Militar de Zaragoza e pola Escola Naval de Marín. A chegada de estranxeiros está permitindo que aumente a poboación en Galicia despois de máis dunha década de baixadas. E detrás das cifras hai historias humanas como as de Orlando e Yuleidis. Son parella e netos de galegos que viñeron de Cuba con traballo grazas ao programa Retorna Cualifica Emprego.
Orlando, de 52 anos, graduouse en Cuba en elaboración e hixiene dos alimentos e foi un dos seleccionados polo programa Galicia Retorna. Buen día. Me hicieron entrevistas de trabajo en una feria de empleo y me escogieron en la primera entrevista y me pagaron el boleto de avión y me dieron un dinero para que me iniciara aquí. Yo venía preparado para algo más malo, pensando en la gente que emigraba a Estados Unidos, de todo lo que han pasado, pero para mí no ha sido nada difícil. Quería cumprir a promesa que lle fixo o seu pai de retornar a Galicia, pero foi a súa muller a que soubo deste programa. Tenías que aplicar primero, mandar todos tus datos, demostrando que tú eres descendiente de gallego. Es aceptado, entonces ellos pasas a la segunda etapa. Te llaman para una entrevista de trabajo, pero en este caso esto fue una entrevista online. Hoxe forman parte dos 27 profesionais procedentes de Cuba, o Uruguai, a Argentina e o Brasil que se integraron no cadro de persoal de Gadisa. En Cuba yo trabajé en banco metropolitano, sí tenía conocimiento de caja, pero no, a las monedas no me las conocía y fue un reto para mí. Teñen a súa filla escolarizada e só unha dificultade por resolver. 56, no me aceptan mi carnet de conducir de 30 años de experiencia, tengo que venir en bici, lloviendo, como usted sabe. Es el único negativo que tengo en este viaje. No último período de 12 meses computado, Galicia recibiu máis de 20.000 persoas. De non ser por eles, o noso país perdería nese período máis de 6.000 habitantes. Tengo 3 hombres en casa y se quejan bastante más que yo sin motivo. Sí que se queixan o doble, non somos máis fuertes. Que nos queixamos máis? Sí. Bueno, no meu caso non. Sí, moito máis, eso desde logo. Chamanlle gripe masculina, pero non é unha doenza nova. Refírese á maneira en que os homes pasamos as enfermidades en comparación cas mulleres, algo que incluso está documentado científicamente. Din que é pola protección inmunitaria das hormonas femininas. No debate de quen se queixa máis na enfermidade non hai acordo. Eu non me queixo. Ela sí. Estás queixándose que isto... Non están de acordo, este non está de acordo. Non estou de acordo, non. Difícil atopar algún home que recoñeza queixarse de máis. Non creo que sea verdad. Eu nunca me queixo. Se estou malo, aguanto. Bueno, son bastante sufrido, sí. Eu particularmente non, pero bueno, haberá de todo, supoño. Hai que se queixar, para que den algo. As mulleres sí que o teñen claro. Pues sí, es verdad eso, se queja más ellos. Las mujeres somos un poquito más fuertes y más valientes. Pues tengo 3 hombres en casa y se quejan bastante más que yo sin motivo. Son máis delicados, para mí son máis delicados. Sobre as posibles causas lanzan teorías diversas. Porque lle damos moito mimos, as esclavas somos nós. Educante para que aguantes, sin embargo os homes teñen calquera cousiña xa, madre de Dios. Tienen menos resistencia y menos... admiten menos el dolor. Hai explicación científica desde o punto de vista orgánico e tamén hormonal. Los estrógenos tienen un papel protector inmunitario y la testosterona en los hombres es un papel reductor de la inmunidad. Chámanlle man flu ou gripe masculina, un termo coloquial que se consolidou á forza de experiencia. Quedan 6 días para o Nadal, os prezos dos alimentos típicos destas datas seguen subindo e hoxe pensamos en traer algunha alternativa que permita conter o gasto nos menús das festas. E fixémonos un límite, 20 euros por comensal. E non nos foi mal, quedamos incluso por debaixo diso, Esther. Pois hoxe entramos nas cociñas da Escola de Hostalería do CIF Compostela para facer un menú ben vistoso para estas festas e sen gastar un diñeiral. A proposta que nos fan basease en produtos como a xarda, a vieira ou o solombo de porco. Van ensinarnos como darlles un toque especial para cociñalos e para presentalos nesas mesas tamén especiais destas celebracións do Nadal. Bueno, pois a nosa primeira proposta que é unha caballa marinada. Primeira proposta, o entrante, xarda mariñada con aceite de cítricos. Pódenlo filetear tranquilamente na pescadería, e meterlo nunha salmuera proporción igual de sal e azúcar para curala e aliñala cun aceite de cítrico. Se queremos marisco, mellor apostar polo que mantén o prezo, como os lagostinos ou as vieiras. Aquí preparámolas cun toque típico de Nadal. E metemos unha hortaliza moi típica do Nadal, como é a crema de coliflor. Montamos a vieira encima, poñemos uns tropezóns de xamón, para que faga un pouco de contraste. Porque tamén hai que coidar a presentación para darlle ese toque especial.
E imos coa carne, é un solombo Wellington clásico, pero con porco en vez de tenreira. Unha dusel de champiñóns con as láminas de xamón envolta nun hojaldre, pois tamén pode estar montado previamente, sería nada máis que no momento da cea ou da comida, pois metelo no forno. Porque estes pratos están pensados para deixalos case listos e librarnos da cociña durante a festa. Iso non ten prezo, pero por este menú calculan que pagaríamos entre os 12 e os 15 euros por cabeza. Outra maneira de aforrar é non tirando comida. Cada persoa desperdicia 24 kilos de comida ao ano, moitos deles nas festas de Nadal. Son 1.100 millóns de kilos de alimentos que acaban o ano no lixo. Desde a Xunta salientan que o 78% dese desperdicio alimentario ven dos fogares e non da hostalería, e por iso fan un chamamento a que nestas festas se controle a cesta da compra e que se reutilice a comida que sobre. Queremos dar unha mensaxe, e é que neste Nadal que non nos sobren as sobras. Eso quere dicir que pois facemos comidas nos nosos fogares e non pode haber desperdicio alimentario. Sobre todo cando se trata de produtos como os que se venden neste mercado. Es ti quen fai da galega un fogar. Con este lema, a Televisión de Galicia quere felicitar este Nadal de moitas maneiras. Unha delas vaise estrear esta noite de venres de Luar, dando así comezo o ciclo das grandes celebracións destas festas. Trátase dun videoclip no que participan sobre todo vostedes, o noso público. A galega quere darlle o protagonismo este Nadal aos espectadores que dende a casa, o traballo ou pola rúa están sempre presentes en todos os programas. Os presentadores e presentadoras buscáronos en lugares como Ortigueira, Cambados, Allariz, Mondoñedo ou Vilanova dos Infantes para compartir as festas. A música é unha versión única e original da coñecidísima canción de Mocedades Esti, que cantan desta volta os artistas Borja Quiza, Tania Camaño, Rocío Varela e Gabriel Zandi. Tamén participan o Club de Patinaxe Alquimia e o Grupo de Baile Imperial. Despois da estrea esta noite en Luar, este videoclip formará parte da programación especial de Nadal da Televisión de Galicia, que pecha o ano do seu 40 aniversario. Non vamos a facer comentarios. Imaxe en directo en Muxía. Hoxe o mar de fondo ainda deixa en aviso laranxa todo o litoral galego. Baixa un pouco a intensidade na medianoite e primeiras horas da mañá do sábado, pero ollo que a partir do mediodía volve a repuntar. E desta hora imaxes do Cebreiro. Non é a mellor imaxe que podemos ofrecer da montaña de Lugo, pero fíxense que non hai rastro de neve, pero mañá as nevaradas van ser importantes, mesmo se vai activar un aviso de nivel amarelo. Todos os ingredientes propios do inverno, que por certo, comeza o domingo a tardiña, e fíxense o sol que manda desta hora en moitas zonas da costa da Coruña e tamén de Pontevedra, intervalos nubrados no interior, e aínda algunha precipitación, algunha nevarada na zona dos Ancares, agora nesta primeira hora da tarde, a cota relativamente baixa, alrededor dos 1.200 metros, pouco vento e descenso das temperaturas, onde estiveron relativamente altas, hoxe en xeral por debaixo dos 15 graus. E como sempre, despois de ter nada, 3-4 minutos despois, falamos da fin de semana e da pinta que teñen os primeiros días da nova estación do inverno. Papá Noel cambiou a zorra e os renos por un equipo de mergullo no Río de Xaneiro, no Brasil. O señor e a señora Claus meteronse no acuario máis grande de América do Sur, levando con eles os agasallos e a árbore de Nadal. E así, entre os tiburóns, as raias e os peixes tropicais, ofreceron un espectáculo que xa é un clásico por estas datas na cidade. E desde o fondo do acuario do Río de Xaneiro subimos ata a cima dos Alpes italianos, onde acaban de facer un descubrimento científico histórico. Centos de milleiros de pegadas de dinosauros con máis de 200 millóns de antigüidade. Atopounas por casualidade un fotógrafo e agora estanas estudando os paleontólogos. Grazas a elas poden recrear movementos complexos que facían as mandas de dinosauros. Ben, con esta viaxe ao pasado terminamos. Que teñan unha feliz fin de semana. Ata loguiño.